Saúdos, boas noites, benvidas, benvidos a Soltando Estacha, a este encontro digital do trofeo Xunta de Galicia, Liga Galega de Traiñeiras. Este é o 11º programa e é o último, e temos unha despedida. Que despedida que temos, porque imos a analizar como acabou a Liga B, como está a Liga Femenina, que se decide o título o domingo na Coruña, temos a previa ao playoff e despois temos o prato forte. Non se fala de outra cousa dende o domingo, que é como vai ser o desenlace da Liga A despois dese maremoto vivido en cesantes. Temos moitísimo do que falar, 5 regatas da pasada fin de semana e analizar todo o que vai ser ese fin de festa na Coruña. Así que, Pablo, soltamos cabeceira, soltamos estacha e comezamos. Pois aquí estamos en Soltando Estacha, esta iniciativa que puxemos en marcha esta temporada na Liga Galega de Traiñeiras, trofeo Xunta de Galicia, e hoxe pois imos baixar o pano, imos facelo de xeito moi especial porque temos moitísimo que comentar e imos comezar o repaso do que aconteceu nunha fin de semana que será recordada, creo eu, durante moito tempo. Imos comezar o repaso coa Liga Femenina, que tivo dobre xornada. E a primeira das regatas foi en Mugardos, bandeira reganosa, así que imos refrescar as memorias un pouco. Isto foi o sábado, imos ver o vídeo do que aconteceu en Mugardos. A penúltima fin de semana de competición da Liga Galega de Traiñeiras, trofeo Xunta de Galicia, comezou en Mugardos, cunha dobre cita. E a regata a Liga, pero antes de que os homes se botaran a auga, fixérono as mulleres. Cuarta bandeira feminina reganosa, ante penúltima xornada, nunha liga aínda con moitas cousas por decidir. No porto de Mugardos comezaba a competición con dúas quendas lanzadas. A primeira remaban Rianxo, Ribeira e Castropol. E a continuación soltaban Estacha, Salgado Perillo e Puebla. Regata 6 longos e en da primeira virada, mellor tempo para Rianxo. Igualdade entre Ribeira e Castropol, mentres que Salgado Perillo ia por diante de Puebla. Segunda ceaboga para Rianxo, Castropol a 7 segundos e Ribeira 11. Salgado Perillo continuaba mandando no cara a cara con Castropol. As posicións non variaban no ecuador da regata, coas 3 traiñeiras da primeira serie marcando mellores registros e as 2 da segunda. Irse da Guadalupe facía valer a súa condición de mellor clasificada na xeral, quinta despois de 8 xornadas. Castropol ampliaba diferenzas con Ribeira e Salgado Perillo non permitía a remonta de Puebla. Unha xornada máis, Rianxo confirmou o seu crecemento respecto á pasada campaña. Cruzaba as bollas de meta 34 segundos antes de Castropol. Terceira entraba Ribeira, un tempo que melloraría Salgado Perillo. Quinto posto momentáneamente para Puebla. Quenda de honra coas 4 primeiras da Liga. As locais de Mugardos acaban a Ferrol, Tirán Pereira, Chapela Uofco e a líder Cabo da Cruz. O conxunto de Boiro colocouse en cabeza no segundo longo, despois de ter cedido 2 segundos respecto a Chapela no primeiro. Terceiras viraban as locais e cuartas as moañesas de Tirán, índose por riba dos tempos de Rianxo e Castropol. Cabo chegaba a Mugardos con 2 puntos de colchón sobre Chapela Uofco e as líderes ian dar un paso de xigante para revalidar a coroa. Mugardos acaban a Ferrol, estaba recortando a diferenza con Chapela e Tirán gañaba un posto. O desenlace da regata, todo lle saiu a pedir de boca a Cabo. Victoria e Mugardos acaban a Ferrol, superaba a Chapela. Cuarta Tirán, que por 2 segundos melloraba o tempo de Rianxo. Bandeira para Cabo, a sexta da temporada, e celebración por todo alto das boirenses, que duplicaron a súa vantaxe na xeral grazas á gran actuación da trañeira local. Foi unha regata de emocións tremendas, ao principio xa calentando, vai estar en casa e tal, e moita emoción e tal, despois na salida que foi un caos, de repente non sabíamos onde estábamos e despois o vernos con Chapela cada vez un pouco máis cerca, pois foi toda a regata increíble. Triunfo de Cabo por diante de Mugardos acaban a Ferrol, terceira Chapela, as de Boiro máis líderes e as de Ferrol Terra desbancando o terceiro posto a Tirán Pereira. Pois setillamos o que aconteceu o sábado en Mugardos, unha regata importantísima polo seu desenlace, pola vitoria de Cabo da Cruz, que acercaba o título, e por eso, sobre todo, porque se meteu segunda
Mugardos a Cabana de Ferrol, que remaban a casa, e eu creo que o celebraron aínda máis a segunda posición que incluso cas gañadoras que Cabo da Cruz. E para comentar esta regata, acompáñanos María Saavedra, que estaba nesa traiñeira mugardesa ferrolana. Hola María, boas noites. Hola, boas noites. Bueno, menudo final de regata, espectacular. Dicíamos antes que este fin de semana creo que vai ser recordado durante moito tempo por todo o acontecido, e as primeiras que vos encargastes de incendiar, aínda que igual non é a mellor palabra utilizada nestes momentos, pero fostes vos, non? Con esa remonta. Sí, a verdade é que, bueno, foi unha regata moi disfrutada, moi pelexada. Como decía a miña compañeira Merce, cada longo íamos recortándolle un pouco e iso motivounos moito tamén para seguir pelexando e ao final, bueno, pues, moi emocionante o final, de feito casi non nos lo críamos ata pasado un tempo que o comentábamos moito entre nós e, bueno, eu aínda non o asumí, aínda non o creo, foi moi emocionante, a verdade. Bueno, porque hai que recordar que vos empezabades a xornada cuartas, non? Na clasificación. Sí. Tiñades ese obxectivo de chegar a ser terceiras, pero realmente confiabades en dar un golpe sobre a mesa como destes, ao final. Bueno, que quizáis non contábamos con gañar ya a Chapela, así que é verdade que durante a semana as sensacións nos entrenos foron moi bons, e íamos moi confiadas no noso moi centradas, pero quizáis máis pois para loitar polo terceiro posto e bueno, ao final vernos pelexando con elas pois foi o que nos motivou a seguir. Porque mira que en este programa y en toda a liga, alrededor de toda a liga femenina se comenta, no, é que Chapela e Cabo da Cruz están a outro nivel, que a verdade non estamos exagerando, ¿no? Pero bueno, aí se demostrou que nada está escrito, ¿no? Efectivamente, iso é o que dicimos moitas veces tamén, que cada regata é un mundo e que todas pelexamos, non hai ningún equipo que saia a non pelexar por un posto, e en cada regata pode pasar calquer cousa e, bueno, nos fomos a pelear a regata da casa, anda encima e bueno, os resultados aí. Bueno, agora que xa rematou a regata, cal foi o segredo técnico que vos levou aí? Seguro que houbo algo, porque en principio en potencia, ¿no? Podemos decir así, Chapela superior, pero vos algún truco tivestes aí? Bueno, quizáis tamén a parte de coñecer o campo de regatas, que durante toda a semana estivemos entrenando no campo de regatas e bueno, creo que non houve ningún truco diferente ao que non sei, quizáis a mentalidade nos axudou moito en ir moi xuntas, sí que íbamos moi centradas en facer o noso traballo, en ir xuntas, e creo que eso foi o que ao final nos deu o segundo posto. Bueno, imos ver aí os tempos das quendas, dos longos, e aí centrándonos un pouco no voso, bueno, podemos ver como Chapela vos metía 6 segundos, a metade de regata, e despois empezastes 4, despois no quinto, aí foi onde as cazastes. Como vivistes iso? Dixestes, bueno, ahora que aquí estamos á mesma altura, o último vai ser unha champa inteira, non? Non te escoito, perdón. No, te dicía que chegastes o cuarto igualadas, o cuarto longo, e despois, no, o quinto igualadas, e despois o final, no? Cando vistes que estaba desigualadas, aí que dixestes, bueno, esta é a nosa. Non, es que non se oi fatal, non se corta. Ui, bueno, temos dificultades aí. Proba a entrar e a sair. Proba a entrar e a sair aí, María. A ver se así mellora a calidade do audio. Entra e sae, se podes. Me parece que non nos escoita María. Aí que estábamos analizando con ela a regata de Mugardos, na que, como lembramos, fixeron segundas. A ver si entrando e saindo, pois melloramos aí a conexión con Mugardos, con María Saavedra, remeira. A ver, María, agora.
Agora escoito mellor, sí. Agora escoitas mellor, perfecto, perfecto. Nada, te dicía iso, non? Que vos levaban 6 segundos, Chapela. E despois, xusto na última virada, a súa altura vos puxestes. E a partir de aí, que se comentou dentro da traiñeira? Pois o que se comentou foi iso, sobre todo o de que cada longo íamos acercándonos un poquinho máis a elas, non? Que no primeiro longo viraron de primeiras, bueno, víamos como cada longo íamos recortándolle un pouquiño, o levábamos as referencias no pinganiño, nos lo ian dicindo, bueno, ao final, ver que no último longo viramos con elas, pois foi o que nos deu un pouco tamén a axuda de creernos que podíamos ganar. Ao final, normalmente estamos acostumadas, pois quizáis a estar a máis de 30 segundos, 40 segundos, e ver que na última virada viras con elas, pois a pelexar o último longo ata chegar diante. Bueno, unha vez que chegastes á liña de meta, celebrastes aí a segunda posición, o baixar a terra, algunha amiga de Chapela non che dixo, de Chapela Wofo non che dixo, oye, puidestes frear, que nos acabades aquí de fastidiar a liga un pouco. Non, todo o contrario, o sea, eu en terra sí que non falei con ninguén, pero sí que cando íamos para terra, vámonos co adestrador, creo que era que ia na Zodiac, e felicitounos pola regata, deronnos a enhoraboa. Eu non falei con ninguén despois, pero sen problema, deronnos a enhoraboa por menos, o entrenador. Bueno, como ten que ser, deportividade aí absoluta. Bueno, imos ver como quedou a vosa bandeira, a bandeira femenina reganosa, esa victoria, como víamos antes no vídeo, Cabo da Cruz, vos segundas, Chapela Wofco terceira e Tirán Pereira, que son as vosas rivais cuartas. Como chegades? Despois houbo regata en Ribeira o día seguinte, que volvestes a quedar por diante de Tirán Pereira. Tedes a man, non? O obxectivo de quedar terceiras, pero claro, a última regata na Coruña, e aí a xente do remo sabedes que aí todo pode pasar, non? Cortouse outra vez. Ui, cortouse de novo. A ver si probando... A ver, escoitasme agora, María. Debe chegar mal o son. Espera que volvemos a repetir. Aí. No, che dicía que chegades por diante de Tirán Pereira, pero a última regata na Coruña. Aí todo pode pasar, non? Sí, bueno, chegamos diante delas agora a última regata por 2 puntos, pero bueno, sabemos perfectamente que las non nada decidido, obviamente. Bueno, tócanos volver a pelexar. A última regata en Ribeira xa non lo puxeron moito máis difícil, que teníamos xa final po segundo, houve que pelexala moito, non creo que agora o Teresa vai a ser moi diferente. Todos os equipos van a ir a loitar polo posto, entón nos centradas ao noso e a loitar. Pois casi sexa. Bueno, María, imos a despedirte polos problemas de conexión, agradecerche a túa presenza en Soltando Estacha e sorte para o peche da temporada este sábado e este domingo, despois que tamén se completa o Teresa Herrera. Nada, despedímoste, xa facemos así. Damos xas grazas. Non escoito nada. Non escoito. Nada, pois agradecerche a túa presenza, a presenza de María, que coa que íamos comentando, Moitas grazas. Ahora sí que se despedía, aí escoitábamos de fondo, darnos as grazas a María, grazas a ela. Pois imos ver como quedaba a clasificación femenina despois desa regata, que era a antepenúltima da temporada. Pois aí tiñamos Cabo da Cruz, 4 puntos máis que Chapela Wofco, e despois ese duelo, que onde está a emoción entre Mugardos a Cabana de Ferrol e Tirán Pereira, 1 punto por riba Mugardos a Cabana de Ferrol, pero iso cambiaría despois, modificaríase o día seguinte en Ribeira, e tamén está moi bonito aí o duelo entre Castropol, sexta, e Ribeira, sétima. Pois, analizada a bandeira femenina de Mugardos, unha vez que acabaron as mulleres, como decíamos no vídeo, entraron en acción os homes, e houve unha regata moi interesante, fundamental, na loita pola permanencia, e semellaba que tamén trascendental na pugna polo título, pero o que é o deporte, o que é o remo, o día seguinte, a verdade é que o que pasou en Mugardos quedou un pouco eclipsado. Pero imos ver o que aconteceu nesa bandeira Concello de Mugardos da Liga A.
Antepenúltima xornada da Liga, sexta bandeira Concello de Mugardos. As dúas primeiras series foron lanzadas con Narón, Mugardos e sobre todo Puebla e Cesante Roda Vigo loitando pola permanencia. De seguido entraba en acción Mera, Rianxo, a filial de Cabo da Cruz e Mecos. Cesantes e os de Boi, os máis rápidos de cada cuarteto no primeiro longo, e os redondeláns, que chegaban como penúltimos da táboa, viraban na segunda Ceaboga por diante de Narón, terceira Puebla e cuarta Mugardos. A par, establecían o mellor tempo Rianxo e Cabo B, Mecos peor que Cesantes e Mera por detrás do parcial de Narón. Volvía a cumprirse a tónica habitual da Liga esta temporada, máxima emoción en cada quenda, e a gran beneficiada estaba sendo Cesantes, que metendo traiñeiras polo medio entre ela e Puebla, conseguía sair dos postos de playoff de permanencia. A altura os da Pobra do Caramiñal situase Mugardos, e na segunda serie non se despegaban Rianxo e Cabo. Mecos igualada con Cesantes e Mera seguía sen mellorar a Narón. Cesantes era a primeira na última virada e Rianxo collía dianteira no pulso con Cabo. Entrada de Cesante Roda Vigo, golpe de efecto na batalla pola permanencia. Segunda Narón, os locais de Mugardos deixaban moi tocados a Puebla. Mellor tempo das dúas series para Rianxo tras dobregar a Cabo. Mecos conseguía rebaixar o rexistro de Cesantes, pero Mera non podía co de Narón. En marcha a quenda de honra con Bueu Tecarsa, Tirán Pereira, Chapela Huefco e San Bertolomeu Bersí. No longo inicial, a líder Bueu marcou o mesmo tempo que o equipo de Meira e no segundo a Maruxía tomaba o mando. 2 segundos sobre San Bertolomeu, 4 respecto a Tirán. Chapela pugnaba cos mellores tempos das dúas primeiras series. Bueu tiña a vitoria no peto na cuarta Ceaboga e os dous equipos de Moaña viraban unísono. Chapela era sexta no global da regata. A líder impúxose en Mugardos, mentre estaba pendente da loita entre veciños. Tirán botoulle unha má a Bueu ao confirmar a súa remonta ante San Bertolomeu. Finalizaba Chapela ocupando a sexta posición. Bueu Tecarsa recolleu a súa oitava bandeira desta campaña, ledicia absoluta por gañar, polo resultado da súa rival directa. Cesantes foi a outra gran triunfadora. Costounos un pouco a salida porque salimos un pouco atravesados, pero despois conseguimos collernos un pouquiño máis e pouco a pouco fomos avanzando. Coller confianza, estes 15 días que tuvemos aí de parón, viñeron ben. Pouco a pouco fomos collendo confianza e cada vez un pouquiño máis. Clasificación da regata, primeira Bueu, segunda Tirán, terceira San Bertolomeu e cuarta Rianxo. Na xeral, 5 puntos de vantaxe para a líder. Isto foi a segunda entrega do sábado en Narón, a antepenúltima xornada da Liga Masculina, a bandeira Concello de Mugardos, Narón, digo eu, mira ti, que equivocación xusto. Mugardos, imos ter a un remeiro da traiñeira local, Alex Novo. Hola Alex, boas noites. Hola, que tal? Boa noite. Bueno, aí tivestes a vosa regata, que falábamos outro día na previa, que, bueno, chegabades nunha situación delicada, clasificatoria, pero que o equipo ia dar a cara e así foi, non? Porque polo menos evitastes a 12ª posición. Sí, bueno, sendo a regata de casa, non? Pois sempre queres agradar e queres facer un bo papel. E, bueno, pois dentro da tempada que levamos e da línea que levamos, pois, bueno, fomos capaces de ganarlle á Pobra e evitar ese último posto. Bueno, non comentamos antes con María, pero tamén hai que destacar que desta vez sí, a regata puidose facer con quendas, non? Porque o ano pasado houbera problemas, fora contrarreloxo, este ano, pois a cousa adiante con quendas. Sí, a ver, o campo de regatas noso é bastante peculiar e, bueno, hai moita incidencia das corrientes, é difícil balizalo, bueno, ten unhas peculiaridades que dificultan a veces un pouco que se poida facer unha regata en liña, pero, bueno, este ano traballaron arreo dentro do clube e conseguiuse facer, penso que unha regata moi ben organizada e bastante satisfactoria para todos. Bueno, que tipo de conxura houbo en Mugardos, unha besta ruza, antes da regata? Que falastes? Que dixestes? Aquí hoxe as forzas que nos queden hai que gastalas hoxe aquí, non? Sí, bueno, era un pouco xa pensando no playoff, no? Dada como estaba a clasificación, era buscar un pouquiño disfrutar, sobre todo, buscar ese puntiño de disfrutar dentro do barco e que as cousas fluíran un pouquiño. E, bueno, non nos saleu a regata exactamente como queríamos, porque costounos moito a primeira metade, sobre todo, da regata. Despois sí que, bueno, collimos un pouquiño máis de remada e acabamos bastante ben.
Bueno, imos ver os tempos da regata e, sobre todo, na vosa quenda, aparte da vosa actuación, imos centrarnos no fenómeno de final de Liga que para min é cesante Rodavigo. O sea, un equipo que ata hai nada, ata o parón, ¿no? Estaba xusto por diante vosa na clasificación e o salto de nivel que pegaron, despois oímos falar cun dos seus remeiros, é abrallante, ¿no? Sí, a verdade é que non sei exactamente que tecla tocaron, pero algo atoparon Iso aí imos que... descubrilo esta noite, Imos falar con eles que nos digan cal é a tecla, Así que quédate despois a escoitar. Eso queremos saber todos, pero nada, hai que darlle a boa porque foron quen de dar un salto moi grande cara adiante, xa non só con non sei coa Pobra, gañaron a tanda nas últimas regatas, foron quen de meterse octavos, incluso outro día na súa regata da casa, aínda que fora un pouco polo cambio de condicións, fixeron un cuarto posto, entón nada, hai que quitar o sombreiro coa actuación que tiveron na final de tempada. Bueno, e na vosa regata, a resolución da quenda de honra era o que esperabas ti, a vitoria de Bueu, pero non sei se esperabas que puidera o que parecía que A era ver, unha picada de San Bertolomeu Bersí, que o día seguinte se confirmou que, bueno, pois estivo bastante ben, ¿no? Que picar é outra cousa que pode pasar. sí, a ver, vendo como vai a Liga, está claro que hai... O Tirán gañou unha regata, pero bueno, hai dous barcos que son, penso que superiores ao resto, que son San Bartolomeu e Bueu, e sí, que gañara calquera dos dous entraba, penso que dentro da quiniela de calquer persoa que vexa un pouco siga o remo. Bueno, e nesta regata tamén destacar o papel de Rianxo, que é un equipo que sempre empeza moi forte, non? Despois a veces faltan as forzas, pero fixo un resultadazo. Imos ver agora aquí a táboa xa dos equipos organizada por a clasificación. Aí temos Rianxo, que fixo cuarta. Na vosa regata tamén un resultado importante, Sí, Rianxo tamén, o que se ve dende fora, polo menos, penso que é un barco que ten moita proyección de futuro, porque vese xente moi noviña no barco, sempre, porque claro, tes máis mellora, e sí que se ve un barco que vai, parece moi ben traballado, con moita confianza, e do campeonato galego cara adiante, parece que pegaron tamén un saltiño adiante, están facendo moi boa regata. Bueno, Alex, e a partir de esta fin de semana, ou esta fin de semana, a Liga Galega de Trañeiras A, pois ten isto, ¿no? Que podes quedar de pecha cancelas, pero non estás descendido. Podes salvarte. Como chegades a ese playoff, no que xa sabedes as tres rivais que ides ter, depois as repasaremos, Puebla, San Bartolomeu, Bersibe e a Megrove. Como chega Mugardos? A ver, no, claro, nos, bueno, sobre todo centrados no noso barco, no noso traballo. Pensamos que temos algo máis de nivel do que estamos amosando no mar, e temos que buscar ese ser capaces de plasmalo na auga, non? E despois, pois nada, con Puebla penso que estamos 50-50, porque ainda que nos quedaron os últimos, eles sí que é verdade que son capaces de sacar moitos resultados en Liga, en momentos puntuais. Este último fin de semana anduvemos aí a cara de can un co outro, e penso que vai estar a cousa aí. E despois, pois, da Liga B, a verdade é que non temos referencia, porque non remamos contra eles nada, remamos contra a Megrove, penso no campeonato galego, pero en quenda lanzada, e tampouco sabes exactamente que obxectivo leva cada unha esa regata, entón, aí é un pouco incógnita, entón, o que che digo, entrados no noso barco, intentar facer o mellor posible, pelexar por gañar o playoff, é o noso obxectivo. As características que ten o campo de regatas da Ensea do Orzán favorecevos a vos un mar, xa sabemos, peculiar, ou preferíades o que fora o playoff noutro escenario? A verdade é que penso que nin nos beneficia nin nos perxudica. Ao final depende moito de como teñas ese día, de que sexas quen de coller a remada e adaptarte ás condicións que haxa. Penso que o barco que mellor faga eso vai a ter moito bañado no playoff. Bueno, pois Alex, sorte nese playoff, que ao final é super
emocionante, ¿no? Podemos decir que se xoga toda unha temporada en 2 regatas, sistema formato contrarreloxo. Pois nada, sorte para vos, sorte tamén para os outros 3 equipos e moitas grazas por estar aquí en Soltando Estacha neste último capítulo. Moi ben, gracias a vos. Aí teñamos a Alex Novo dende Mugardos, que foi ao escenario da antepenúltima xornada, e despois, pois así desa regata, así quedaba a clasificación. Imos ver agora, ainda que pasa que esta clasificación que imos ver xeral é un pouco papel mollado, pois claro, o día seguinte todo o que pasou, pois realmente mandou polo aire, así falando claro. Aí estaba Bueute Carsa con 5 puntos de vantaxe respecto a San Bertolameu, e despois por abaixo, pois o resultado de Cesantes Rodavigo, que lle permitía superar a Puebla. Bueno, e para completar todo o que pasou o sábado, ímonos ata Muros, saímos de Mugardos, baixamos un pouquiño aí polas Rías Galegas e chegamos a Muros, porque ali puxose o colofón a Liga B, unha liga que, bueno, ahora no vídeo saímos a facer un pouco de balance que foi a temporada e chegaba a Muros cun campión xa matemático que era Castropol, pero faltaba por decidir quen ia acompañar a San Bertolameu Versibe no playoff. Así que imos ver que aconteceu nesa bandeira Muros de San Pedro. A Liga B pechouse o sábado día 20 coa sexta bandeira Muros de San Pedro. Última regata da temporada para unha competición a que lle custou coller velocidade, pero unha vez que se lanzou, deixou un bo sabor de boca. Preparábanse os remeiros para afrontar 6 longos no porto da Vila Muradá. A primeira das 2 quendas medían forzas Vila de Cangas, Salgado Perillo e os anfitrións Muros. Os do Morrazo viraban 3 segundos por diante dos de Oleiros e Muros se abogaba a 4 da Balea. Os cangueses ampliaban a 10 segundos a súa vantaxe na segunda referencia e igualdade total entre os dous conxuntos da provincia da Coruña. Nese duelo pola segunda praza ia concentrarse a emoción. Vila de Cangas, a mellor das 3 na xeral, tiña como obxectivo máis ambicioso superar algunha das traiñeiras da quenda de honra. Cuarta virada dos morracenses e ese cambio de sentido Muros chegaba 3 segundos antes que Salgado Perillo. Faltaban 2 longos nos que Vila de Cangas confirmou o seu inapelable dominio e por detrás Muros remataba a temporada dándose unha alegría diante dos seus aficionados ao bater a Salgado Perillo. Quenda pras 4 primeiras da xeral con Amegrove e Cedeira xogándose o playoff. En xa ten billete para a Liga e Castropol, gañadora matemática da xeral e que buscaba un pleno de victorias. Os asturianos comenzaban o terceiro longo con 11 segundos de vantaxe sobre San Bertolameu Versibe. Amegrove marchaba a terceira. Muros vivíase un novo recital da Ría de Leo. Meira B, segunda na xeral, ocupaba ese mesmo posto na regata e Amegrove, que defendía 2 puntos de colchón respecto a Cedeira, estaba asegurando a súa presenza no playoff. Selección de Castropol para a ledicia dos seus incondicionais. 7 de 7 para os asturianos. A 26 segundos remataba San Bertolameu Versibe. Terceira Amegrove. O Cedeira clasificaríase quinta por superar o tempo de Vila de Cangas. Festa de Castropol continuaba a fin de semana despois de celebrar a consecución matemática ao título. Temporada inesquecible para un proxecto que este ano incorporou a unha institución do remo como Luis Pazos. Estou contento porque, bueno, era un reto personal de ganar a Liga 2 por conseguir as 5 ligas. En Castropol síntome como na casa, tratáronme, bueno, magníficamente, tratáronme como un máis, acolleronme no vestuario de maravilla e non teño máis que palabras de agradecimento para Castropol. Dura. A calle 1 pillábamos pouco calado, entonces complicósenos un pouco na primeira virada, unos un pouco chisquiño largos, xa se nos escapou Meira, intentar agarrarnos a Cedeira viña detrás, deixarlos máis atrás, nada, objetivo cumplido. Clasificación da bandeira co triunfo de Castropol. San Bertolameu B fixo segunda e Amegrove terceira, mesma orde que na xeral final, polo que os de Meira e os de Porto Meloxo disputarán o playoff. Que boa tarde de remo pasamos o sábado nun sitio tan fermoso como Muros, onde estiveron remando en casa a traiñeira Muradán de Gabi Fernández, adestrada por Gabi Fernández, e Gabi Fernández remeiro en estribor 2, que estivo outro día. Que tal, Gabi? Boas noites. Ui, creo que estás muteado aí, Gabi. Dalle aí a desmutearte. A
A ver. No. Proba aí a entrar e sair. Aparte que vemos con Gabi sacar de falla a conexión. Aparte ten aí a camiseta coa mascota aí de Muros, que había unhas bandeiras chulísimas outro día ali na regata. A ver, Gabi, agora. Non... Ahora sí. Eu creo que son os cascos ese. Si sacas os cascos, eu creo que arreglamos. A ver, Gabi, ahora. No eran os cascos, Ahí parecía que había algo de ruido, que te percibía algo aí, Gabi, pero no... A ver qué indicacións técnicas me dan por aquí. Para ver si podemos analizar contigo. Aí, adestrador e remeiro do equipo local. A ver, proba a sair e a entrar. Non há problema dos cascos, aí columpieume eu. E vamos a ver si podemos analizar con él esa regata Muros de San Pedro. Mentre está aí Gabi probando a tecnoloxía que é complicada. E esa regata que foi a que puxo. Hola. Aí, Hola. aí Gabi, ahora sí. Ahora descoitamos aí. Non me vou mover moito. Non voi alá, pero algo descoitamos. Bueno, que tal? Que tal ese peche de temporada? Que lle gañastes a Salgado Perillo. Mira, un ano durísimo para as dúas embarcacións e polo menos vos na vosa casa acabastes con unha pequena, bueno, pois unha alegría, non? Sí, polo menos na última regata, na regata de casa, na última regata de liga, acabar cun bo sabor de boca. Todos os da traíña démolo todo e conseguimos polo menos gañar, non quedar últimos, que a tónica que viñamos tendo todas as regatas. Bueno, sobes, quedastes de sétimos na liga, pero a moral non hai quen vos gañe. E a verdad que o demostrastes outro día, falaba Lorena, a vosa delegada, de que sodes un exemplo diso, e o demostrastes sacando forzas na última regata, pero podías chegar ali entregados, non? Sí, chegamos á regata de casa máis motivados que nunca, tanto por ser na casa como pola boa regata que fixemos en Castropol, que aínda que quedáramos últimos, as sensacións foron boas. Xa sabíamos o que había cando empezamos o ano. Éramos moi xustos, iba a ser un verano duro, e conseguimos leválo o mellor posible, nesta última regata demostrouse que hai, pode haber aínda máis. A regata empezou con xirastes e virastes no primeiro longo por detrás de Salgado Perillo e despois a partir de aí fostes medrando nese duelo. Sí, de menos a máis, como nos gusta a todos ir nunha regata. Ben, Perillo tamén apretou, penso que en temporada foi de menos a máis, nos tivemos os nosos altibaixos, polos remeros, por inxustos, polo que sexa. Apretamos todo o que tiñamos, era na casa, non queríamos quedar últimos na casa, démolo todo e orgullosos do resultado. Bueno, e aparte, supoño que o ambiente que había ali, no Sí. Peirao, tamén vos fixo crecervos, non? Home, claro, tes a toda a afición, a todo o mundo, pais nais véndote e queres dalo todo. Xa mesmo miras na bolla, ves a todos e dis, teño que dalo todo. Bueno, ensina aí a camiseta que tes, que a mí me gustou moito outro día ver a bandeira esa que tiñades, aí está o Club de Remo de Muros con ese polvo. Bueno, imos, aí temos, a verdad que esta chula bandeira estaba moi ben. Bueno, imos ver como quedou, como foi os tempos por quendas, os tempos parciais, na vosa quenda con Vila de Cangas que se escapou, despois ese duelo entre vos Salgado Perillo, e despois na quenda de honra, claro, Castropol, que xa non temos moito que dicir, non? O sea, é que No. si ves as referencias son brutais, porque no segundo longo xa o que lle levaba a San Bertolomeu, ver si, unha regata 6 longos e xa lle levaba 11 segundos, xa lle levaba. Sendo o equipo que é San Bertolomeu, Xa está noutro nivel Castropol. Xa se sabía desde as cronos de pretemporada, dende antes de empezar a temporada, xa era o favorito para gañar a Liga e se demostrou. Gañou todas as bandeiras, penso. Sí, Que sí, todas as regatas puntuables que hubo. Sí. Un pasiño superior ao resto. Pero ti contabas que ia ser tan superior Castropol?
porque a verdade que é chamativo, non? É difícil que polo menos non tiveran un día malo, e porque houve un día que sí que medio lle meteu aí a proa, non? En San Bertolomeu, pero foi un día e daquela Claro. maneira. É moi difícil facer o que fixeron. Non contaba con que ian ser tan superiores, sei que partían como favorita, como xa dixen, pero tan superiores como para gañalas todas tampouco contaba eu. Bueno, y podemos decir, Gaby, ahora, sin ser malos, podemos decir, bueno, están ben que suban, ¿no? Que se vayan da Liga, Sí, que nos deixen aquí tranquilos, ¿no? que aos mortales. Tal cual. Bueno, imos ver como quedou a clasificación desta bandeira Muros de San Pedro. Aquí ya estamos analizando con Gabriel Fernández. Aí a victoria de Castropol, 26 segundos. Despois a Megrove, que se estaba xogando con Cedeira, estar en playoff, e ese resultado de Muros, sexta. Bueno, como é o teu día a día, digamos? Adestrador, remeiro, xa, temos outros casos, sempre lle pregunto eu, cando ides remando, ides dándolle ordes aos compañeiros ou sodes aí remeiros máis? A ver, a mí non me gusta moito falar cando vou remando, pero moitas veces tes que dar un grito de ánimo ou calquera cosa. Sobre todo, algunha indicación aos patróns, que son novos este ano, pero pouca cousa dixen, aínda que os remeiros pensan que falo moito, pero eu penso que non. Entón teño outra opinión, eles, Xa. Pero non me gusta corrixir moito durante a serie, pero sei que algunha cousa digo en alto. Escáspase a mí algún berro ou cousas así, é normal. Bueno, despois de proba superada, podemos dicir, esa temporada para vos, non? Sí. Ya desde o descenso, era difícil sair adiante. Como vos plantexades agora o futuro? O futuro mellor. Temos a subida de 4 ou 5 que pasan para xuvenís, asumimos que virá algunhas persoas máis, e non sei, asumo que non teremos tanta falta de xente, non iremos tan xustos como este ano, que foi un quebradeiro de cabeza xuntar para as regatas, para os entrenos, de todo. Foi terrorífico. O ano que ven esperamos ter unha plantilla boa, polo menos para competir ben na Liga. Non sei se quera, non sei nada, pero sí que esperamos ter unha plantilla e non ter esos problemas que tivemos este ano. Bueno, e non se desbota, non che vou meter aquí nun aprieto, pero non se desbota, nos dicía Lorena outro día, conversar con Esteirana e case hai unha fusión histórica. Iso, bueno, iso non, se queres comenta, ou se non, iso queda máis da directiva. Eso é máis cousa de directivas que nós. Dedicámonos a remar e eles apañan as cousas do club. Bueno, e tamén o que foi duro foi o inicio da Liga, hai que dicilo, non? Suspendíanse regatas, pero ao final a Liga acabou collendo velocidade e o último vez estivo ben, non? Foi a Liga que todos agardábamos, non? Con boas regatas. Efectivamente, foi unha pena todas as regatas que non se puderon remar, sobre todo as fomos, ademais xa nos quedaron os lexos, sobre todo a de Perillo e a de Cedeira, pero, bueno, en agosto arrancou, podemos disfrutar como queríamos desde o inicio. Bueno, así foi. Eu creo que acabamos, todos que estábamos nesa caravana da Liga B, acabamos satisfeitos ao final da temporada. Gaby, pois moitas grazas, aí ao final a conexión foi perfecta, custou ao principio, pero ao final amañamos, se non era os cascos, mira que idea teño disto. Podía ser calquera cosa. Moi ben, moitas grazas, Gaby, unha aperta. Grazas. Aí teñamos a Gabriel Fernández, adestrador e remeiro de Muros, e agora imos repasar por última vez como quedou a clasificación desta Liga B, que repetimos, xa rematou, van estar na Coruña, pero participando no Teresa Herrera. Aí está Castropol, primeira, 7 de 7, 49, segunda San Bertolomeu Versibe e terceira Megrove, as dúas que van o playoff, Cedeira, toda a temporada e cuarta, Vila de Cangas, que pagou o mal inicio e sobre todo a súa descualificación na bandeira de casa quinta, e depois ese duelo entre Salgado, Perillo e Muros, con Salgado, Perillo sexta e Muros séptima. Parabéns para os 7 equipos, porque a verdad que lle botaron moita moral e se merecen un bo recoñecemento. E poñendo o punto final da Liga B, imos a publicidade e despois volvemos con todo o que aconteceu o domingo, que foi unha absoluta locura. En Ribeira, bueno, tivo máis ou menos a cousa normal,
pero cesántese para ver con detemento. Volvemos ahora, despois dunha pausa. Bueno, regresamos tras estos consellos publicitarios de Salgado Perillo, de Toldos Gómez y de B-Energy, que son 3 firmas que estuvieron apoyando durante toda a temporada a Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia. E metémonos xa na auga, volvemos a auga co acontecido o domingo. Comezamos pola Liga Femenina, penúltima xornada en Ribeira, así que rapidamente imos ir co vídeo do acontecido no Barbano. No seu último domingo de competición, a Liga Femenina ao Trofeo Xunta de Galicia chegou a Guiño, terceira bandeira femenina con sello de Ribeira. Despois desta xornada, só quedaría o primeiro día o Teresa Herrera para completar o calendario da Liga no 2022. Regata 6 longos e a distribución por quenda respondía a clasificación da véspera en Mugardos. Na primeira serie estaba Ribeira, o equipo anfitrión, xunto a Salgado Perillo e Puebla. As locais non quedaran nada satisfeitas co acontecido día anterior e desquitáronse na súa casa. A 12 segundos de Ribeira viraba Salgado Perillo e a 15 Puebla. 4 longos por diante e Ribeira non se relaxou 19 segundos na cuarta virada sobre as súas perseguidoras que se abogaban a vez. A mellor das 3 na xeral cumpriu cos pronósticos, venceu Ribeira e segundo posto para Puebla, que acabou descolgando a Salgado Perillo. Arrancaba a quenda intermedia con Rianxo, Tirán Pereira e Castropol. As moañesas distanciáronse de contado, por detrás Castropol e a pouco, aumentando a diferenza sobre Rianxo. Os que se lles resistían as asturianas eran os parciais de Ribeira. Tirán necesitaba marcar o mellor tempo posible na súa pugna con Mugardos a Cabana Ferrol pola terceira praza da xeral. Nesta cuarta virada Castropol xa melloraba Ribeira, pero Rianxo non. Tirán Pereira apuntouse a serie, Castropol segunda e pechou Rianxo sen poder co rexistro de Ribeira. Con Cabo da Cruz defendendo a camisola amarela, saíron as cenas 3 primeiras da xeral. As de Boiro estiveron intratables. Na segunda virada, 7 segundos de vantaxe en relación a Chapela Uofco e 9 con Mugardos a Cabana Ferrol. Cabo seguiu ampliando a súa renda, ao igual que Chapela ante as de Ferrol Terra, que melloraban lixeiramente os parciais de Tirán. Na súa ría, Cabo sumou a súa 7ª victoria da temporada e meteulle un punto máis na xeral a Chapela. Terceira na quenda e na regata, Mugardos a Cabana Ferrol. Xornada redonda pras de Boiro e a Guiño marcharon coa bandeira e con 5 puntos de colchón. Quédanos a regata da primeira do Teresa Herrera, que é a que queda puntuable e bueno, o sea, en principio non deberíamos ter problema. Empezamos pouco a pouco, era el primer año, así que a coger sensaciones, a pillar equipo y a ir mejorando. Y ahora pues sí que estamos viendo reconocido el esfuerzo de todo el invierno. Victoria de Cabo na bandeira con sello de Ribeira, segunda Chapela e a traiñeira local rematou sexta na xeral
as de Boiro afrontarán a última regata cunha cómoda renda para revalidar o título. Os resumo as mellores imaxes do acontecido en Ribeira. Imos falar un pouquiño desa regata da penúltima da Liga Femenina con Carlota Martínez, que componente estivo outro día aí en Estribor 6 en Ribeira. Hola, Carlota, boas noites. Hola, hola, boas Aí está, noites. perfecto. Aquí escoitamos de maravilla, non hai problema ningún de conexión. Que tal quedastes coa regata de casa? A verdade é que con solvencia, non? Como víamos no vídeo, gañastes a quenda e despois quedasteis sextas. Non sei se agardabas ese resultado, se te sorprendeu. Sí, bueno, a ver, a regata en xeral, pois, moi ben, despois do acontecido sábado, pois, queiras que non, pois, a ver, con moitas mellores sensacións, que sí que ao mellor optábamos pois, por algún postiño máis, a ver se metíamonos por diante de Castropol incluso, pero bueno, ao final quedamos sextas e tamén un bo resultado. Despois de os que levamos acabando esta temporada, pois non nos queixamos. Bueno, viñades un pouco con furia, ¿no? Con rabia, ¿no? Do día anterior, que non pudo ser boa regata, e estando en casa, pudeste sacala toda para fora, ¿no? Sí, a verdad que se repetíamos na casa o mesmo que nos pasou en Mugardos, a verdad que íbamos a quedar moi chafadas despois de todos os adestramentos que levamos facendo tan bons, a regata na casa puntuaba moito xa para nós mesmas, quitando a Liga, xa para nós contaba moito. Se cadra, se tivera sido, falo agora por falar, na segunda quenda, o tempo tería sido mellor ou non responsabilizas diso? Bueno, penso que ir na segunda quenda cos teus rivais máis directos, que no noso caso son Rianxo e Castropol, igual sí que nos favorecía, pero a ver, igual non, sabes? O sea, eu creo que ir con Perillo e Puebla neste caso tamén nos la xogábamos, porque Perillo nese caso en Mugardos pois quedou un posto por diante nosa, pero, bueno, penso que indo con Rianxo e con Castropol, pois igual sí que tiñamos outras sensacións tamén. Bueno, imos ver aí como foron os parciais nesa regata que estivo un día fantástico, como podemos ver en Aguiño. Aí a vitoria vosa na primeira quenda e despois na quenda de honra Cabo da Cruz, que se levou o duelo con Chapela Wofco. Damos a Cabo como campeoa xa ou aínda hai que esperar ao que aconteza o sábado? Bueno, creo que no remo, hasta que acabas a regata e dis terminei, creo que non podes dar nada por feito, pero bueno, Cabo ten moitas papeletas para ser a gañadora. E vos tedes aí o duelo con Castropol, que como podemos ver nesta regata na vosa tamén estivo ben, é un equipo que vai para arriba, estáis a 2 puntos. Como vedes esa loita? Bueno, Ui, aí perdimos a Carlota, un momento. A ver si podemos recuperar aí a Carlota, que nos estábamos preguntando polo duelo con Castropol. Estaba sendo boa a conexión aí con Carlota. Damoslle uns segundiños aí para que volva a conectarse e seguir falando con ela, coa remeira de Ribeira, que acabaron outro día en casa, a penúltima xornada da Liga, fixeron sextas e están loitando por esa posición con Castropol. A ver se podemos recuperar aí a Carlota. Lembremos, Liga Femenina, que lle queda a regata do sábado. Isto aquí pasa o mesmo que na Liga Masculina. A regata do sábado é na que conclúe a Liga. Despois o domingo vai estar o desenlace, o Teresa Herrera, pero xa non repartirá puntos. Aí temos como está esa xeral, con Ribeira, que está sétima, ahora que falamos aquí con Carlota, Ribeira que está sétima e Castropol que está sexta, 2 puntos, e despois por arriba, dicía Carlota, todo é posible no mundo do remo. Home, quedou bastante claro este domingo en Cesantes, pero bueno, Cabo da Cruz que ten
5 puntos de vantaxe respecto a Chapela Wofco. Foi unha gran fin de semana, como vimos hoxe nos vídeos. Estamos aí dando uns minutiños a Carlota para que regrese e poder despedila. Iso foi unha gran fin de semana para Cabo da Cruz, que comezou a fin de semana con 2 puntos de vantaxe e rematouno con 5. E despois tamén temos o duelo pola terceira posición entre Mugardos a Cabana de Ferrol, que ten 2 puntos máis que Tirán Pereira. Lembremos ese duelo pola terceira posición, que aquí... Aí está, Carlota, aí te recuperamos. Estabas iso, ¿no? Comentando que estáis aí no duelo con Castropol, aí pola sexta posición. Sí, bueno, a ver, entramos neste fin de semana con moitas ganas a facer a mellor regata posible para intentar, pois, acadar os puntos necesarios para, pois, intentar collelas e senón, pois, bueno, pois tamén darlle a noraboa a Castropol, que están facendo moi boas regatas últimamente. Equipo revelación, aparte da novidade da Liga. Bueno, imos ver como quedou a vosa regata, ordeados aí os tempos do que foi a terceira bandeira femenina Concello de Ribeira. Aí está a vitoria de Cabo da Cruz, segunda Chapela Wofco, terceira Mugardos a Cabana de Ferrol. Non sei, agora xa estamos aquí chegando ao remate da temporada. Quen é a que máis te está sorprendendo na Liga? A vosa rival, Castropol, quizáis Mugardos a Cabana de Ferrol? Quen te está chamando máis atención? Agora podemos facer un pouco de balance xa. A ver, Castropol sorprendeunos moito, a ver, ao non competir contra elas nunca, pero bueno, do principio da temporada a este final, a verdad que sorprendeunos un montón en xeral, en canto de un ano a outro, pois Mugardos a Cabana, a verdad que está facendo moi boa temporada. Bueno, pois alégrome de que este nese terceiro posto. Outro día o segundo en Mugardos, pois fixerono moi ben. Sí. Bueno, con que mentalidade ides aí a última xornada a ese Teresa Herrera? Como chegades? Bueno, pois chegamos con moitas ganas, porque, bueno, pois pase o que pase, pois pode ser a última regata, entonces, pois moitas ganas e se ademais conseguimos eses obxectivos que temos, que é seguir pois acabando uns pundiños máis e incluso chegar a meter nas cinco primeiras para poder remar o domingo, pois moito mellor. Pero bueno, sobre todo con ganas a remar, que non hai nada dito ata que remas. Bueno, fíxose longa a temporada ou non? Ou está ben? Ti por ti seguías unha semanilla máis ou xa cortamos na Coruña bueno, e perfecto? Está ben descansar tamén, que a verdade é que é un pouco longa, sí que se nos fixo, sobre todo esas últimas regatas que entrenas e ao final tes un 8º posto, que non é nada gratificante ao final, pero bueno. Pero bueno, de calendario estivo ben, non? Fostes 9 equipos este ano, estades crecendo. Sí. O ano agardades que haxa máis equipos ou... No, ves, está moi ben, non? A ver, este ano sorprendeunos a presencia de tantos, pero bueno, eso está moi ben, que cada vez haya máis teñeiras femeninas, pois se ten que haber máis, pois que haxa. Son todas benvidas. Bueno, Carlota, pois moitas grazas por acompañarnos, sorte na Coruña, e aparte agradecerche co día de Perillo, que se suspendeu a regata, diches a cara ali polo teu equipo falando, así que iso cho agradecemos desde o equipo de comunicación. Grazas, Carlota, e a pasalo ben, a dalo todo. Gracias a vos. Gracias. Aí teñamos a Carlota Martínez, que nos acompañou para analizar o que aconteceu. Podemos ver de novo, Pablo, se queres aí esa clasificación rápida, bueno, por seguir o guión do programa. Aí teñamos Cabo da Cruz, que chega con 5 puntos de vantaxe a última xornada respecto a Chapela Wofco. Bueno, imos ir rapidísimo, agora sí, coas imaxes do que foi a bandeira, bueno, a ver que pasa na Coruña o sábado, pero para mí foi a bandeira do ano, sen dúbida, que foi a 36ª de Redondela, a veces antes, Liga A. Podemos ir vendo esas imaxes da regata televisada. Aí temos. Aí no Peirao de Cesantes, o que pasou aí
vais a falar, eu creo que moitísimo tempo. Bueno, comezábamos cun minuto de silencio na memoria do pai dun remeiro de Mera, que faleceu, e gardou un minuto de silencio pois moi sentido, a verdade. E aí estamos, a primeira quenda con Cesantes Rodavigo, que podemos ver aquí. Isto xa non é cuestión de onde está a cámara situada, non? É que Cesantes disparouse. Chegaba con Mantase na loita por evitar o playoff, pero que fíxense que diferenzas lle sacou as súas perseguidoras, a Narón, a Puebla e a Mugardos. Outro nivel, Cesantes nesta regata, na retransmisión da televisión de Galicia alucinaban realmente, porque se pode ir vendo os metros que hai de diferenza e un recital absoluto de Cesantes. Aí tiñamos celebrando a permanencia, a Narón que entraba despois, Puebla condenada ao playoff e Mugardos, que antes estivemos aí con Alex Novo analizando que vai ser o playoff e a súa regata. Así chegábamos ao remate da primeira quenda neste campo de regatas que espectacular, coa illa de San Simón, coa ponte de Rande. E quenda intermedia. Aquí empezou a cousa, aquí empezou a cambiar o aire e Rianxo ia ser aínda máis revelación que Cesantes. Aí temos a Rianxo nese duelo con Mecos, establecéronse como dous pulsos, despois no outro estaban Cabo B e Mera, super igualadas, Rianxo e Mecos, e aí temos a entrada en meta de Rianxo que se colocaba con mellor tempo. Rianxo e Mecos melloraban o tempo de Cesantes. Oia, Cesantes se le gañaba a dúas da quenda intermedia. Aí tiñamos a Cabo que entraba por diante de Mera. E a partir de aquí o que eu creo que poucos agardaban ou casi ninguén agardaba. Aí está a quenda de honra, saía Bueutecarsa coa mural polas nubes, a piques de certificar o título, podemos decir, ao día anterior, meterase polo medio Tirán Pereira, golpe a San Bertolameu, pero San Bertolameu empezou mandando. Hai fallo de Chapela, que quedaba pois relegada prácticamente a última posición, e por diante San Bertolameu ia nos tempos de Rianxo, pero o problema o tiña Bueu. O tiña Bueutecarsa, que ia sétima moi asustadiña aí con Cabo B e con Mera. Temos a virada de Tirán Pereira, que ia oitava, ia por detrás de Bueutecarsa, e Bueutecarsa, a verdade, que convertiuse nun calvario. A regata para eles non puideron mellorar, e mentres quen foi gañando moral, quen foi vindos arriba, foi San Bertolameu ou Bersí. Aí temos a virada de Chapela. Mentras isto acontecía, San Bertolameu e a pouco perfilándose como gañadora, igualando o tempo de Rianxo e no último longo conseguindo a victoria. Aí temos virada de San Bertolameu. Aí chegaba máis, estiveron nun tome daca co tempo de Rianxo, pero no último longo, cando viron a posibilidade de gañar a regata, San Bertolameu sacou aí o instinto de campioa, de ser a defensora do título, e vencía. E a partir de agora aquí a esperar, a ver que tempo facía Bueutecarsa, e o tempo de Bueu, sorprendentemente, pois foi o sétimo da xornada. Quedou por detrás das 4 da quenda intermedia, de Cesantes, e un varapau, a verdade que gordo, e aí está a celebración, a outra cara de moeda, absoluta locura, tanto no peirao como na embarcación de San Bertolameu ou Bersí, nunha regata que é histórica, a verdade, aconteceu en Cesantes. É moi difícil velo no mundo do deporte, que unha clasificación de un xiro tan importante. Esta concelleiro de deportes, tamén por parte da Xunta, entregándolle bandeira e camisola amarela por primeira vez esta temporada, na penúltima. Sí, ese logo da Champions estaba ben, porque foi nivel Champions. Esa regata, a que tivemos en Cesantes. Pois iso, por primeira vez na temporada, Bueu perdía o liderado e nova líder San Bertolameu ou Bersí. E a outra batalla da permanencia, imos analizala e todo o que aconteceu con Iván Silva, remeiro de Cesantes. Hola Iván, boas noites. Hola, boas noites. Bueno, Iván, sí, escoitaseche perfectamente. Foi moi gorda, Perfecto. A do domingo para vos e para a Liga, non? Home, vos coñecedes mellor que ninguén ese campo de regatas, pero o que aconteceu é increíble e abrallante. Sí, a verdade que sí, a verdade que xa prevía pois que o evento podía ir a máis, a verdade que tal como sucede todos os días, foi así, sabíamos que era unha regata na que
na que podían pasar cousas. Bueno, vos disparados na vosa quenda, vitoria super contundente, chegabades con presión, porque podíades liala na vosa casa, podíades metervos no playoff, se tiñades un caer o playoff, mellor dito. Sí, a verdad que sí, a verdad que o sábado ainda estábamos un punto por detrás, tiñamos toda a presión do mundo, pero bueno, xa levábamos unhas semanas pensando na regata e a verdade saíunos tal e como esperábamos, por sorte. Bueno, cando chegastes á meta, vistes o tempo que marcastes e xestes, podemos meternos entre as 4 primeiras ou non o pensabades nese momento? Nese momento non o pensábamos. Sabíamos que Nese momento o celebrastes podía... o grande, non? Que o veíamos aí na retransmisión. Nese momento non estábamos pensando nos demais, estábamos pensando en que xa estaba o noso traballo feito e o que viña despois, pois xa non nos importaba case xa. E cando sentiches ti que o vento estaba indo a máis e que podía haber aí que podía armarse a traca? Si, xusto 20 minutos antes de empezar a nosa quenda estaba o mar super calma, pero xa sabíamos que en calqueira momento o vento empeza a soplar e non para, o sea, cada vez vai a máis e sabíamos que podía pasar. O que non sabíamos exactamente era a hora que iba a ser. E xusto ao acabar a nosa quenda parecía que se iba a quedar, pero nada, ao final 5 minutos despois volveu a empezar a soplar e xa sabíamos que algún da outra tanda podíamos gañarles. Bueno, imos ver aí os tempos dos parciais, das viradas, o que seguro que non contabades, digo eu, algún optimista sempre hai, que a unha traiñeira que iades gañar era a líder que o peor resultado que fixera en toda a temporada fora un terceiro posto. Sí, a verdad que iso foi bastante increíble, a verdad. Pero é o que pasa. Xa pasa noutras ligas, noutras competicións que, claro, que cando hai cambio de circunstancias, calquera cousa pode pasar. E ainda así, para o tempo o cambio de tempo que hubo, sorprendeume moito a regata que fixo San Bartolomeu, o sea, impecable, a verdad. Sí, ten mérito, ¿no? Que conseguira mellorar aí o tempo de Rianxo, ¿no? Sí. Eu pensaba que ia a gañar Rianxo, porque despois sí que levantouse bastante, e a verdad que fixeron un regatón. Eu creo que aí tamén influye un pouco, ¿no? Que viron a posibilidade de asaltar o liderado e que se vieron arriba, non sei si sodes capaces de... Bueno, a información a recibides, non? Cando ides aí dentro da traiñeira. Sí, sabíamos que coa distancia que estábamos meténdolle aos nosos revés da nosa quenda, sabíamos que se continuábamos que podíamos gañarlle algún da outra quenda. E por sorte así foi. Bueno, vemos aí Chapela que foi a 12ª porque cometeu un erro nunha virada e podemos ver como quedou a clasificación desta regata histórica. E mentres, vouche facer aquí a pregunta do millón de euros. Que cambiou en cesantes desde o parón do Campeonato de España, porque sodes outro equipo. Chegastes o parón en postos de playoff de descenso, de permanencia. Sí, a verdad que xusto ao acabar a regata antes do parón, a verdad que o ambiente non era o mellor, estábamos nunha situación moi complicada, sabíamos que tiñamos equipo de sobra para non estar aí, pero ao final as circunstancias déronse, pero sabíamos que podíamos darlle a volta. E nesas semanas o equipo é o mesmo, o barco é o mesmo, o sea que o único que cambiou foi un par de detalles técnicos simplemente na forma de remar. Empezamos a remar dunha maneira diferente e os resultados víronse reflexados na clasificación, pero tampouco hubo un cambio non sei, estratosférico como din, non sei. Bueno, resultados como este, ¿no? Fixestes cuartos na vosa bandeira, cesante Rodavigo, superou vos Meco, Rianxo e a gañadora San Bartolomeu, e como podemos ver, por diante Cabo da Cruz de Mera, e de Bueu Tecarsa. Bueno, a que sabe a permanencia que conseguistes? A verdad que moi ben.
levábamos moito tempo intentando pelear por gañar a quenda. Estivemos, ao longo da tempada, estivemos en varias ocasións aí a punto un par de veces, pero resistíansenos. E ao final, nestas últimas 4 regatas, todo saíunos perfecto, non temos queixa. Saer agora tamén te digo, porque despois da temporada que levamos non foi a mellor ao principio, e por sorte, ao final, conseguimos o resultado. Bueno, Iván, antes de despedirte, tivestes churrascada ali, constame, e seguro que celebraste, ¿no? Por todo alto. Sí. A verdad que sí, a verdad que foi un día perfecto, porque xusto ao acabar a regata, conseguimos a permanencia, logo xuntámonos un montón de xente no club a celebrarlo e foi increíble, a verdad. Bueno, compensou vos perdervos o carnaval de Redondela, ¿no? Do sábado, ¿no? Sí, a verdad que sí, a verdad que non houve problema por perder esa festa. Fixemos a festa despois. No, a festa foi boa despois a da permanencia. Iván, pois moitas grazas, parabéns a Cesante Rodavigo por ter acadado a permanencia e sorte esta fin de semana na última regata que queda da Liga e despois do Teresa Herrera. Graciñas, Iván. Moitas grazas. E antes de nada, gustaríame felicitar sobre todo aos rivais da nosa quenda e desexarlle toda a sorte do mundo no playoff tanto a Mugardos como a Pobra, que era, ao final son os nosos rivais, pero bueno, tamén lle desexo tanto a San Bertolomeu como a Megrove, que van a disputar o playoff, que gañen o mellor na auga. Bueno, pero móllate, quen vai gañar a Liga? O playoff? No, playoff non sei. te meto aí que son rivais directos, eu digo a Liga. Pensei, vale, a Liga. Eu penso que tal e como se deu a tempada, penso que o favorito pode ser Bueu, porque ao final foi o que máis veces gañou, pero sí que é verdad que despois do acontecido do domingo teño serias dúdas, porque agora a cabeza empeza a traballar e ao final todo vai depender de como adestren esta semana e como afronten a regata. Pero eu creo que pode gañar Bueu, que vai gañar Bueu. Aí está, así me gusta, queremos un pronóstico, para que estamos aquí en Soltando Estacha. Graciñas, Iván. Sí, ao final, moitas grazas. Moitas grazas. Aí tellamos a Iván Silva e vamos a repasar como chega a clasificación da Liga A última xornada. Aí temos a situación moi clara. A que quede por diante San Bertolomeu, ver si ou Bueu Tecarsa levas a Liga, porque en caso de empate Bueu Tecarsa ten máis triunfos e mellor resultado a último, bueno, que sería Bueu Tecarsa a gañadora, Tirán Pereira va a ser terceira, Chapela Wofco, pois está aí ahora tamén axustado, aí con Cabo da Cruz, é unha regata que queda, lembramos, é a do sábado, contra Reloxo, Rianxo Mecos, Meira Narón e Cesantes. Aí está a igualdade tamén. Aí temos a igualdade... Bueno, non, a igualdade de Narón está claramente novena, que leva toda a temporada aí. Así que o duelo é o que é polo título. Vimos rapidamente a publicidade e despois imos xa centrarnos a falar de todo o que vai ser o fin de festa da Liga Galega de Trañeiras esta fin de semana na Coruña.
o noso xeito de crear, fabricando luz, fabricando luz, fabricando luz, fabricando luz. Pois unha carta quedalle a Liga Galega de Traiñeiras, unha carta triple, porque temos o sábado na Coruña, playoff, Liga Femenina, desenlace, e desenlace Liga Masculina, e ali vai estar como speaker, compañeiro, Juanma Lorenzo, boas noites. Que tal, boas noites, Abraham? Bueno, non sei, outro día que ti estabas en Ribeira de speaker, eu estive aquí en Cesantes, cando viches os tempos e o resultado da regata de Cesantes, que dixeches aquí, deronme mal as referencias, confundiuse a xente o subir a web os tempos. Cuadroume que estaba aínda non rematar a regata vosa, estaba falando cos compañeiros de Chapela, e foron eles comentando, entón xa collimos os móviles e fomos seguindo as actualizacións da Liga e sí, bastante alucinando, decíamos, aquí tivo que pasar algo importante para ver estes tempos, porque non o creíamos. Chapela último, Bueu sétima, oitava, Tirán tamén por aí, digamos, a saber que pasou. Sí. Eras ti o talismán de Bueu, ou que? Podemos decir aí, non? Porque primeira regata que non vas, e mira que a que lles pasa, Non sei, o igual eres tío que lle dá mala sorte. Aí andamos. Vou estar unha temporada a seguir por Bueu, non vayas a que me tilden de gafe. A verdade é que sorprendemos bastante, pero bueno, estas cousas pasan no remo e bueno. E é bonito, non? E ahora queda todo na última, que están os dous moi vivos. Bueno, a última, que vai estar aí en Coruña o sábado, aí temos os tempos, non? A programación, a verdad que vai ser unha tarde de moitísima emoción, porque iso, vas ter ali que comentar playoff, primeira xornada, non? Que despois domingo, playoff, desenlace Liga Femenina e desenlace Liga masculina. Como ves a tarde? A vexo estupenda para gozar do remo e para rematar a tempada por todo alto, verdade? Empezou igual en Sanxenxo, con todas as competicións, e vamos rematar por todo alto. Bueno, ti estiveches facendo toda a Liga A, a verdad que foi un temporadón na Liga A, non? Aparte con televisión, unhas regatas que eu, os anos que levo de cubrindo esta competición, non recordo que houbera tanta emoción, porque aparte nas tres quendas, que é o diferente, non? Foi un ano, para min foi moi bonito, gozouse moito, moita igualdade, na terceira, o sea, na primeira quenda, entre Mugardos, Puebla e Cesantes, estiveron aí bailando moitos tempos. Narón sí que foi a que estivo nunha posición máis tranquiliña. Logo, na segunda quenda foi unha locura, porque aí o calqueira quedaba cuarto, oitavo. De feito, a fin de semana pasada deuse algo moi curioso, que o sábado quedou Mera primeira, Rianxo segunda, Cabo terceira e Mecos cuarta, e o día seguinte foi totalmente o contrario. Mecos primeira, Cabo segunda, Rianxo terceira, o sea, é unha quenda super igualada. Tamén aí Chapela, no final da Liga, estuvo máis atinada nos primeiros postos, por así dicirlo, máis entre ese cuarto e quinto, que foi o que marcou as diferencias, ou o que estaba marcando as diferencias con respecto a Mera e a Cabo, porque na última regata a Chapela volveuse a meter aí na loita, e logo na quenda de honra sí que gañaron máis bandeiras Bueu e Samer Tolameu, pero Tirán Pereira tamén estivo aí moi preto en moitas. O sea, foi un ano moi igualado e dende fora disfrutouse moitísimo. Sí. Bueno, Juanma, para falar un poquinho máis do que vai ser o Teresa Herrera, que lembremos, sábado comezades ás 5:30 e o domingo a segunda do playoff é ás 11. Pois imos incorporar aquí a unha charleta un pouco a Gelo Tarrío por parte de Vilaxoán. Hola, Gelo, boas noites. Ui, Gelo, que non te escoitamos. A ver se estás muteado aí. Ou se non, probamos a facer o de entrar e sair. Va, entra. Proba aí a entrar e sair.
que na segunda sempre vai, non sei por qué, Juanma, non sei por que pasan estas cousas, pero na segunda sempre vai cando se sae e se entra. Pois na Coruña que esperas? Que non sei se xa estiveches vendo un pouco as condicións que vai haber, porque ali Non, todo pode pasar. O ano pasado Cabo da Cruz tivera problemas ali, non? Na sí, última, na femenina, non? Pasara mal. penso que sí, que houbera problemas. É que nunha regata como a de Coruña aí pode pasar, pero calquer cousa. O sea, está todo moi aberto. Sí, se hai un campo no que todo pode pasar, a ver que nos di Gelo. A ver, Gelo, te escoitamos por aí? Hola, vos, escoitadesme agora? Ahora sí, Boas Gelo, noites. perfecto. Boas noites. Bueno, iso estábamos falando aquí con Juanma de que se hai un campo no que todo pode pasar, e máis sendo desenlace de Liga, e o tío que coñeces ben, no? E o da Enseada do Orzán. Sí, a ver, é un campo, sobre todo, dadas as condicións que dan para o sábado, que dan bastante malo, tanto de vento como de mar, vai ser un campo que vai estar difícil e duro, bueno, todo é para resolver a Liga, creo que é un escenario que é o mellor para os aficionados, pero que para os que se dirimen a Liga, pois creo que vai estar moi complicado, vai ser todo unha incertidumbre. Bueno, Vilaxoán este ano non estivo. Quero pensar que po ano saides estar, pero este ano que vos tocou ver os touros de Navarreira, o que falábamos agora con Juanma, ¿no? Vaya, na Liga A, sobre todo, as outras tamén estiveron moi ben, pero a Liga A, non sei se recordas unha temporada con tanta emoción en todas as quendas. A ver, certo é que a nivel de todas as sempre houve, por decirlo de alguna maneira, tres guerras, non? Nas tres quendas. Sí que este ano sí que houve moita igualdade en esas tres quendas, foi o que marcou pois, que eso que falamos, non? De que estuvo moi emocionante e moi entretenida. Non recordo ningún ano, si ten habido, pois, creo que hai 2 anos, cando Meira e Tirán empataron hasta a última xornada, pero en general, así, por grupos de quendas, como este ano, creo que nunca houve esa igualdade. Bueno, Juanma, ti xa levas tempo aquí cubrindo as traiñeiras desta temporada, con que, aparte a de cesantes, que non estiveches, con que regata te quedas? Cal foi aí a que máis te gustou de todas as que cubriches? Con cal me quedo? Non sabría decirte, Penso que a de Cabos foi unha regata moi bonita, moi chula. Penso que foi das que máis me gustou. E outro día, a Liga Femenina en Ribeira, que tal? Como viches ali o... Pois foi unha regata tamén moi interesante. Na primeira quenda estivo aí Ribeira moi forte, logo por detrás a batalla entre Puebla e Perillo, coa remontada de Puebla, devolveulle a do día anterior. Logo na segunda quenda, falabades antes ca compañeira de Mugardos, Castropol sorprendemos moitísimo a min ao longo de toda a tempada. Sobre todo por como empezou, que empezou aí nos últimos postos, e acabou superando a Rianxo, que Rianxo estaba loitando por entrar en postos de quenda de honra. E logo na última quenda, bueno, pois, sobre todo Mugardos acaba a tempada moi preto de Chapela. O sea, foi unha tempada moi bonita tamén. Mugardos acaban de Ferrol, acaban moi ben. Bueno, botamos de menos a Vilaxoán esa temporada, ¿no? Gelo, estiveches aí observando que detalles sacaches desde fora esa temporada, sobre todo. Bueno, a ver, creo que o máis importante é que, bueno, que a televisión apostara por retransmitir a Liga, creo que é un pulo importante, e agora, pois, creo que de cara ao futuro, pois, a Liga ten que ir tamén pulindo certos detalles, sobre todo no que, bueno, de fora o que me choca e máis me decepciona desde ese punto, pois, sobre todo os balizaxes, non? Os balizaxes hai que darlle unha volta, porque semana tras semana, pois, purrulan polas redes sociales fotos da alineación das bollas que eso non se pode consentir nunha liga que queremos que avance para ser... Temos unha competición, creo que digna, pero temos que poñer todos para que isto sea... que non haiga eses matices, que son pequenos matices, pero que
visto desde o panorama televisivo, quedan bastante mal. Bueno, sodes dous de Vilaxoán, ¿no? Tú aquí ahora Eu sí, rodeado dos de... el non sei. Eu sí, eu seguro. El teño as miñas dudas. Bueno, dous de Vilaxoán, ahora tedes que mollarvos. Liga femenina, crees que pode haber sorpresa? Empezando por ti, Juanma, crees que pode haber sorpresa? Nah, penso que para acabo, que a Liga Femenina vai para acabo. E a ti, Gelo, como ves? Pensas que un Penso campo que- como a Coruña pode atragantarse ya a cabo? A ver, pode gañar Chapela o que é a regata, pero a Liga é de cabo. Hai moita diferencia de puntos como para que se metan aí barcos no medio. Penso que eso é de cabo, se non un 100%, salvo que lle pase algunha desgracia, é de cabo. Bueno, a ver se tedes tan claro no playoff. Juanma, ti quen crees que se vai a adxudicar a Seraldo playoff esas dúas jornadas? Pois aquí voume mollar tamén, non sei se abro mellor as dúas xornadas, pero dame a intención, vexo un poquinho máis forte mellor a Puebla. Bueno, na Liga B, aí que vamos os iban a- cubríndoas, cuidado, que poden dar guerra, poden dar guerra aí. E ti, Gelo? Bueno, aí creo que os equipos da Liga A parten con ventaxa, e penso que tamén que Puebla vai a ser o gañador do playoff, e, bueno, e penso que incluso Mugardos pues, ten máis nivel que o da Liga B. Bueno, e o gallá que o playoff sirva, ¿no? Que despois podan subir. Estiveches seguindo máis ou menos a CT, Gelo, veslle hai opcións de as dúas A que ver, van estar, ¿no? A Vuelta e a San Bertomeu Bersí de subir. Todo, a ver, son as contas da bella, non? Parece ser que na RC1 pois hubo moita igualdade, hubo moitos equipos que gañaron bandeiras, e eso pode ser non sei como explicalo, pero bueno, cando hai tanta igualdade é moi difícil que haiga un barco moi rápido. Penso que tanto Meira como Bueu van ter as súas opcións de ascenso. Que pasa? Que, bueno, ao final todo se resume a que Bermeo é un día moi complicado e ali se 80% do ascenso se dirime ali. Hai que facer as cousas ben e penso que a ventaxa que os equipos da dirección a ten o remo galego, así como tamén penso que ten unha desventaxa co que ven do playoff da CT, porque creo que os barcos da CT andan, sobre todo este ano, un mundo. Bueno, Juanma, e imos agora co tema gordo aí de verdade. Quen vai gañar a Seral da Liga? Ti que a tes controlada. Eu aquí non me mollo porque outro día e non se puderon sacar moitas conclusións. Vuelta e Carsa ou San Bertomeu Bersí? Métesme nun apuro importante, que eu ali no palco estou ao lado de ambos. Non, eu, a ver, penso que un pouco como a maioría, non? A semana pasada todos parecía que Bueu a tiña xa feita. Agora... Sobre todo sábado pola noite, non? Mollarse. Agora está máis complicada, non sabería decir, porque sí que Bueu foi máis forte no longo da tempada, pero que agora Meira ben subido de moral, eso conta moito. Bueno, Gelo, coa túa experiencia aí, Bueno, eu vou a ser un pouco galego e un pouco máis conciso que Juanma. A ver, a min o corazón me di que é Bueu, pero a cabeza me di Meira. E vou a explicar. Meira ten a oportunidade de gañar a Liga por primeira vez o sábado. E Bueu era prácticamente campeón hasta o domingo. O factor psicolóxico corre a favor de Meira. Bueno, creo que no campo que como digo, o sea, o corazón me di que Bueu e sería bo para a Liga Galega, sobre todo porque gañaron un club distinto, pero a cabeza me di Meira. Non sei se vos vale a resposta. Sí, está perfecto. Bueno, Juanma, pois para ir pechando o sábado, tes aí a última da temporada, hai que dicir, ti e eu que estamos aí de speakers, que este ano a Liga aí deu un salto, ¿no? O sea, temos un material de maravilla, o sea, hai que dicirlo que non todos os eventos
en Galicia deportivos, non? Este ano coas carpas, de Toldos Gómez, cos micros, eu creo que hai que poñelo tamén en valor iso, non? Sí, os compañeiros que traballan, tanto poñendo todo, o sea, as carpas, a megafonía, no todo de internet, o momento, tempos arriba, os compañeiros traballaron estupendamente. Eu penso que nese sentido o crecemento da Liga foi moi bo e moi importante. Bueno, Gelo, imos ter a Vilaxoán para o ano aquí ou non? O tempo dirá, eu non podo dicilo porque non son quen de aventurarme en esas cousas. Intentaremos... Pero a intención a tedes, non? A ver, o club está aí, os medios os temos, pero bueno, ahora hai que volver a empezar paso a paso. Vamos a ir paso a paso e a ver o que... Se somos capaces, pois ben, e se non é no 23, será no 24, pero bueno, unha vez se voltou, por que non voltaron a segunda vez? Bueno, o Gallá que por ano este Vilaxoán, e o Gallá tamén por ano Juanma, que sigamos aí compartindo regatas e disfrutando da Liga Galega de Trañeira. Pois moitas grazas aos dous e a ver que acontece o sábado e o domingo, que aínda nos queda pois o máis emocionante. Graciñas por estar en Soltando Stacha os dous. Un placer, hasta logo. Hasta logo, Juanma, hasta logo, Gelo. Pois así, con esta tertulia, analizando que vai ser un pouco o final de temporada na Coruña, lembremos sábado, que hai o final da Liga femenina e a primeira do playoff, e pois o domingo a segunda do playoff. Pois imos rematar así esta aventura que foi Soltando Stacha, e aquí hai que agradecer a moita xente que estivo aquí traballando. Principalmente, vamos a empezar cos patrocinadores que os tivemos aquí: Xunta de Galicia, Xacobeo, Deporte Galego, Non, Toldos Gómez, Sputnik, Salgado Congelados e Bienergy. Agradecer tamén o todo o equipo que houbo facendo este programa, e gustaríame, non sei se este un pequeno atraco, que saudara a audiencia Pablo, que o tivemos aí detrás coordinando el todo, a verdad que un traballo. Así que, Pablo, si podes pincharte aí, pon non sainale, bórrase, Pablo. Aí temos a Pablo, que foi o artista. Bueno, gracias, Pablo, pola paciencia e, a verdad, polo guai que traballas para que todo isto sair adiante, que é moi difícil, ainda os vimos polas conexións. Bueno, un pequeno atraco, pero nada, gracias a vos, encantado de ter aprendido algo de Trañeiras e de compartir con vos este programa, esta primeira edición de Soltando Stacha Digital. Gracias. Casi esa, que é a primeira de moitas. Aí temos a Pablo, que se sumou ao mundo do remo, controla moito de tenis, de fútbol, ahora tamén sabe de remo, de Trañeiras. Bueno, hai que seguir agradecendo aquí a que máis traballa de todos e de todas, que é Silvia, que se encarga de toda a coordinación, e despois o que pensa todas as cousas, a mente deste programa, o que enreda a todo o mundo, que o amigo Alberto, máis coñecido artísticamente como Piru, pois hai que agradecerlle tamén. Esta é unha aposta persoal súa, el foi quen lle deu voltas á cabeza en do primeiro día que montou aquí un sorteo con Víctor Fábregas, que foi unha cousa que a verdad que eu alucinei cando mo propuxo. Pero nada, estivemos encantados todos os que traballamos con él. E, por suposto, darlle as gracias aos máis importantes, que foron os convidados. Pois mira, 11 programas, eu creo que entraron máis de 70 convidados, E todos, a verdad, cunha atitude fantástica. Aquí estivemos dicíndolles entrades aí, de porque fallan os audios, e ninguna mala palabra, todo boa vontade, e ademais agradecéndonos a nos o traballo. E agradecervos aos espectadores, que estivemos, eu creo que cuns datos moi interesantes de seguimento, e aparte, despois aí nos peiraos, pois nos facía de saber que seguía dese programa, e iso sempre nos gusta. Pois así, rematamos esta primeira temporada de Soltando Stacha. Sorte a todos os equipos que se xogan algo esta fin de semana na Coruña, e que para arriba o mundo do remo, para arriba o mundo da Liga Galega Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia. A temporada que ven, seguro que volvemos, así que máis e mellor. Ata a temporada, ata logo. Thank you.
Stop, circulaciones. Riancho, Corriante,